os positivos siguen a crecer, a incidencia acumulada se dispara. De momento, non os ingresos hospitalarios, pero eh, hai que advertir que, que os ingresos hospitalarios non estén a subir, non significa que as persoas agora infectadas non poden acabar nunha cama da, do hospital ou mesmo na UCI. A día de hoxe, despois tenemos os detalles, hai cinco persoas menores de 40 anos que precisan soporte vital avanzado, es decir, están nas unidades de críticos. Este dato creo que é moi importante e temos que suliñalo insistindo nessa idea de que os contaseados de agora eh, non acaban nas unidades de críticos. Sí, por desgracia, sí que acaban nas unidades de críticos. E, polo tanto, hai que seguir usando a outra ferramenta. Falaba da vacinación como a primeira ferramenta. A segunda ferramenta é cumplir as normas anti-COVID. Sabemos todos, despois de máis dun ano e medio cales son as pautas de comportamento, decía, comenzaba falando de mascarilla, distancia e xene demás, hai que seguir facendo eso, todos, incluso os que xa están vacinados, pero especialmente aqueles que eh, están preto da vacinación, pero ainda non a teñen. E, por suposto, xes que teñen a primeira dose, xes están pendientes da segunda. Hai que cumplir as normas anticovid, decíamos, e tamén moi importante acudir aos cribados. Estamos facendo un despliegue de capacidade de diagnóstica moi importante na Consellería de Sanidade, Eh, lamentablemente, en algunas ocasiones eso no se, va, no se ve acompañado de una adherencia de las personas que acudan a esa situación. Muy importante, como decíamos, insistir en este, en este punto. Galicia ha incrementado su incidencia acumulada eh, en 142 a 14 y en, 200, en 142 a 7, perdón a 7 días y en 210 a 14 días, que como saben es muy distinta de la que comentábamos hace una semana, que hablábamos de 59 a siete días y de 91 a 14 días es innegable por tanto lo que comentábamos al principio del ascenso de esta curva También es cierto que esta incidencia acumulada es, bueno pues es, es prácticamente la mitad de la que tiene el conjunto de, de, las, de las comunidades autónomas de, de España, 142 a 14, repito, frente a 258 a 7 o 210 a 14 frente a 437. Es decir, como ven ustedes, es prácticamente la mitad. Este, esto mismo nos ocurre con el porcentaje de pruebas eh, positivas. En este momento eh, tenemos un porcentaje de positividad en nuestra comunidad del 6,09%. Es decir, estamos un punto por encima de ese 5% que marcaba la OMS para hablar de un buen control de un brote. Y sería Galicia, en este momento, en la población entre 12 y 19 años, estamos hablando de una incidencia acumulada a 14 días de 717. Y de 20 a 29 años estamos hablando de 782. En cambio, como ya pasamos al tramo de 30 a 39, bajamos a 298,7. O sea, y si nos vamos al tramo de 60 a 69, hablamos de 58. Pero fíjense, si nos vamos al tramo de 70 a 79, hablamos de 31. Y ahora vayámonos del máximo al mínimo. Estamos hablando de que la población entre 20 y 29 años tiene una incidencia acumulada 14 de 782. Y si nos vamos, insisto, por debajo, por encima de 70 años, cae a 31. Luego es más que obvio que en este momento los casos se concentran en este grupo poblacional de menor edad. Pues puede parecer que tenemos unos datos muy elevados, que así son, de incidencia acumulada en esta población joven, pero si nuevamente hacemos este ejercicio comparativo con el resto de España, pues de 782 que tenemos de 20 a 29, en el conjunto de España están en 1421, nuevamente prácticamente nos doblan. Y si hablamos del grupo de 70, de 70 para arriba, que estaríamos en 31,41, en el conjunto de España serían en 56. Luego fíjense que todos los datos son como imágenes especulares y que se van correspondiendo independientemente de cómo hagamos el corte. Insisto que nos preocupa fundamentalmente este grupo de población. Y en este momento estamos viendo que cada vez tenemos menos circulación de la variante alfa, la que todos conocíamos antes como la variante británica y sí que es cierto, bueno, pues que se está incrementando el porcentaje de circulación de la variante delta. De hecho, eh, para que ustedes hagan una idea, en este momento estamos con 494 casos confirmados, 93 por secuenciación y 401 eh, compatible con un, un patrón determinado que hay a través de PCR. Y esta realidad pues, también se traslada a otras comunidades autónomas y entendemos que por ende también a, la, a toda España. También es cierto que el impacto eh, asistencial de, de, de momento es moderado, tanto el número de ingresos como luego comentará el consejero en hospitalización convencional, como los ingresos en las unidades de, de críticos, como los circuitos COVID de la urgencia. Seguimos eh, bueno, con todas las medidas que consideramos y que están probadas desde un punto de vista científico, que tienen valor para con la contención de esta pandemia. En primer lugar, la recomendación de las medidas no farmacológicas. Aunque ya lo dijo el consejero, yo creo que tenemos que seguir insistiendo. Siguen siendo las de siempre es ponernos la mascarilla, mantener la distancia de seguridad, intentar limitar los contactos sociales y realizar una buena higiene de manos. Cuatro medidas muy sencillas y que han demostrado contener no esta, sino otras muchas pandemias. En segundo lugar, seguimos vacunando a un ritmo muy importante, tan importante como el número de vacunas que llegan. Y bueno, los resultados ya los ha dado el, el consejero. Y en tercer lugar, tenemos, bueno, pues está, estamos intensificando los cribados y en esto darles dos cifras. La primera cifra, eh, la semana pasada, al final, bueno, pues convocamos a más de 41.000 personas para la realización de cribados. Acudieron el 41,8%, aunque no es la cifra óptima, sí que se ha incrementado eh, respecto a, a semanas anteriores y se obtuvieron 323 positivos, un 2% aproximadamente, que, eso, que es, una, es una cifra, bueno, pues que... es es unha cifra importante para ser un cribado aleatorio poblacional. A, a proposta que o sea Asunta de Galicia eh, adopta escoitado o comité clínico concretáse nas seguintes eh niveles de de nos concellos galegos. Por unha banda eh hai un grupo de concellos que se estaban en nivel alto e vanse manter desde a de semana pasada pese a este cambio de incidencia acumulada por un principio de prudencia e por manter unha certa eh, continuidade respecto da semana pasada, e concellos que, con este, a pesares desta revisión de incidencia acumulada, sigan estando en niveles aos que lle corresponde eh, medidas eh, de momento en, en, de nivel alto. Concretamente, falamos dos concellos de Ourense, de Barbadas, de Illa de Arousa, de Cambados, Vila García de Arousa, Vila Nova de Arousa, e o barco de Valdeorras estes concellos, uns xa estaban en nivel alto e outros incorpórase, pese, repito, a que teñamos asustado a incidencia con, estes, con, estas novas, eh, con estas novas interpretación. A pesar de eso, o alto grado de incidencia acumulada nestes concellos lévanos a mantelos en nivel alto ou propoñelos para nivel alto. Repito, Urense, Barbadas, Ailla de Arousa, Cambados, Vila García de Arousa, Vilanova de Arousa e o Barco de Valdeorras. E, por outra banda, concellos que, con incidencias altas e moduladas por esta, por esta nova forma de interpretar as incidencias, e eh, corresponde restricións restriccións de nivel medio. Concretamente, somos os concellos de Culleredo, Porto do Son, O Carballiño, Sarria, A Pobra do Caramiñal, Marín, Pontevedra, Redondela, Vigo, Caldas de Reis, Salceda de Caselas e Boiro. Estes concellos hai que engadirlle tamén os concellos de Rivadavia, San Sensio e Pollo. E os digo final porque son concellos que van a estar con visilancia especial, dado que eh, están no límite do que poderíamos considerar nivel alto ou nivel medio. Por lo tanto, faremos, como sempre, un seguimento de todos os concellos, pero en particular destes tres, de cara a que, se hai que actualizarlos e pasalos a nivel alto, pois pues, facelo o máis asiña posible. O modelo de contagio é xente nova, efectivamente, pero aquela xente nova que fai concentracións no ámbito social, eh, na rúa, en domicilios, en eh, grupos máis ou menos eh, amplos, e que despois acaban, eh, pois, pues, primeiro, eh, eles e despois levando ese contagio ao seu entorno familiar. Nese sentido, é eh, para tratar de atallar esa, esa situación, A que pusemos en marcha semana pasada de precintar esas zonas conocidas das cidades onde se facían esas concentracións, vamos a engadir unha medida importante. Por unha banda, eh, volver a limitar, damos un paso atrás, volvemos a limitar a DEF ou o grupo de persoas, en este caso non convivintes, que poden estar eh, ocupando un espacio na hostelería, nas terrazas no exterior. Volvemos a recuperar o número máximo de 10 nos exteriores da hostelería. E mantemos o número máximo de 6 nos interiores da hostelería. Isto eh, figurará eh, no decreto e eh, será do obligado cumplimento. Na mesma liña, eh, vamos a trasladar a población, que facemos primeiro nesta roda de prensa e tamén no propio decreto, a recomendación de que no ámbito xeral e no ámbito privado se mantenhan tamén estes, estes grupos, é decir, nos domicilios particulares, non exceder de 10 persoas eh, no exterior e de 6 no interior, pola vía pública non superar o número de 10 persoas eh, que camiñen xuntas ou que estén xuntas, 6 eh, nos interiores. Esta medida, de momento, manténse no ámbito da recomendación, pero, evidentemente, se a situación epidemiológica o susire, daríamos o seguinte paso de facelo obligatorio en toda a comunidade autónoma os pasos administrativos correspondentes previos, por suposto. Respecto ao ocio nocturno, tamén eh, unha novedade, ainda que en este caso diferida uns días, a semana pasada tomamos unha decisión importante, creo que a das primeiras na, no Estado, de eh, aqueles locales de ocio nocturno en concellos de nivel medio exigir ou ben eh, certificado de vacinación ou ben eh, proba diagnóstica eh, negativa. Este, este plantexamento vais estender a todos os locales do ocio nocturno, pero vamos a dar un período de cadencia a vindeiro martes. Non será, eh, temos que adaptar os nosos, os nosos sistemas, especialmente os relacionados coa posibilidad de, de contactar con nos eh, a xente máis nova, que agora explicaremos con máis, detalle, pero a partir do vindeiro martes será xa eh, obligatorio en todos os locales do ocio nocturno. Neste caso, os concellos de nivel medio-baixo e nivel medio que son, como saben, onde está permitido o ocio nocturno.